Eu chamo Alberto Rodríguez de la Iglesia. Todo o mundo me conoce por Tucho. Tucho Carniceiro. Empecé a traballar moi xoven. Morreu meu pai con 54 anos, eu tiña 12 anos, e xa adquirín e collín a responsabilidade que el tiña no oficio. E a partir de aí, pois, a miña vida, pois, segueu ese derrotero, sempre fui un carniceiro. Pero eu levaba algo en min que entusiasmaba ver un banco de carpinteiro, madeiras, quedábame cas madeiras, e sempre andaba cunha navalla e cun un blog de dibuixo. Eu a veces facíame esta pregunta, dixo, o meu me parece que non son os puchos, o meu parece que é isto. Eu non podía ir a aprender o oficio de carpinteiro, porque eu tiña que ganar para comer, que era o sueldo que entraba na miña casa, era o meu. Como tiñamos a carnicería ao lado dunha funeraria, o señor da funeraria, pois, díxome se era capaz de facerlle ali unhas volutas para unha caixa, xa recortadas, non? Eu dixe, bueno, pois, intentareino. E fíxenas con moito sacrificio, por supuesto, porque hasta me sangraban as mans, porque non sabía nin como coller unha gubia. Pero fíxena. Pero depois xa non quedei contento, fun collendo soltura cas gubias, ca ferramenta. E xa depois xa facía as plantillas. Depois xa tallaba directamente as tablas, xa, a madeira. Iba pasando así, pasando o tempo. Un bo día, pois, o señor alcalde, que daquela era don Antonio Busto, ofreceume se quería traballar a carne congelada. E así o fixen, montei a carnicería e traballei ca congelada 8 anos. Empecé esta casiña, todo canto hai aquí que vedes así madeira, pois todo foi feito, sea ben feito, sea mal feito, todo fixen eu. Empecé a encontrar gusto a carpintería, pero ao mesmo tempo pensaba nas tallas. Collía o libro que teño de artes e collía a biografía de Rubens Seas. Fume documentando un pouco sobre el primeiro antes de facer as obras. Era un pintor barroco, belga, moi bueno. Entonces eu fume enamorando desas láminas. Por qué? Porque este pintor facía as mulleres e os homes e tal con tanta forza e tal, dicía, este xa che marca a anatomía, xa che marca todo,
pois abría a lámina, pois vou facer este. E pois xa outra, e pois xa outra, e pois outra. Pero estou falando que non foi fácil facelas.